Buenas caparatistas, como xa dixemos antes, hoxe temos a primeira entrevista presencial desta tempada na Rede Escaparate e temos con nos a Yoli Rodríguez, que poderíamos decir que é deportista, pero que ademais hai que aclarar que fai tiro olímpico, esgrima e pentatlón moderno. Eu a primeira pregunta que che quero facer é: durmes? Sí, durmo, teño pouco tempo, pero durmo. Debes dormir como unha rosa, porque facendo todo ese deporte tens unha pinta de dormir maravillosamente. Como che dan as horas do día? Mira, pois as horas do día son un pouco complicadas porque ando todo o tempo ajetreada por un lado para o outro, entre entrenos, estudar e todo, pero bueno, compaxinando todo e organizándose, lévase ben. Eu, primeiro de nada, os meus parabéns máis sinceros por todos os teus premios. O sea, quedei abraiada. Empezamos a ler a lista, era como premios, campeona, subcampeona, campeona de España, campeona, subcampeona, quedei para atrás. Sorprendeume sobre todo dentro de pentalón moderno está o de tiro, e tamén tes premios de tiro a parte. Como che dou polo tiro ou como che naceu eso e cando? A ver, eu empecé co pentalón moderno cando tiña 6 anos por mediación do meu irmão. De todos os deportes, eu creo que natación, esgrima e tiro eran nos que máis destacaba. O tiro, desde fai uns anos para aquí, gustoume, era como o que máis me enchía, o que me daba esa paixón de seguir adiante, de conseguir logros ou de conseguir algo máis. Pois por iso elixín o tiro. É que me pareceu sorprendente porque, bueno, temos a mesma idade, sí. E pareceume como un pouco chocante, pero super parabén que te dedicaras a iso, e máis que alguén o sea, se viña de que alguén che animara a iso, o sea que, por desgraza, as mulleres igual a eso non se nos anima tanto como, por exemplo, a correr ou a natación. Sí, como outros deportes, que non está tan visto. Justamente, sí. Entón pareceme fascinante. Moitas gracias. Pero ademais, eu que admiro moitísimo de ti é que hai no pentatlón moderno hai deportes que non teñen nada que ver unha cousa que outra, natación e tiro son totalmente diferentes. Serán entrenamentos tamén completamente distintos. Sí, os entrenamientos en pentalón moderno, por exemplo, van dende as 6 da mañá que empezas a facer auga, que é natación, igual ocupache o día inteiro, vas ata as 10 da noite ou 10:30. Son un pouquiño para compaxinar, é difícil, sobre todo se non estás nun centro de alto rendimiento ou así, pero bueno, vaise levando. E xa que é unha disciplina tan dura, porque son 5 disciplinas en unha, dentro deses momentos, porque supoño que en todo o mundo do deporte hai eses momentos que dis, é demasiado esforzo para moi poucas postos de recompensa. Como afrontas eses momentos ou que che axuda a seguir adiante? A ver, hai momentos, como en todos os deportes, hai momentos de subidas, de baixadas, de decir, non sirvo para isto ou ese posto merecía o eu, pero se tú tes unha paixón que queres conseguir algo, que queres chegar pois a ser campeón do mundo, chegar a unha olimpiada ou así, eu penso que esa paixón tira máis que os pros ou os contras que podes ter. Creo que tiran máis os pros nese caso, se tes unhas ideas claras do que queres acadar na túa carreira deportiva. Comentaches que empezaches a facer o pentatlón aos 6 anos. Aos 6 anos. E como se tomaron teus pais? Porque claro, que fagas un deporte cando tes así 6 anos, estás no instituto, lévano ben, pero cando empezas a chegar a bacharelato, normalmente hai dous tipos de pais, os que che din vaite centrando en estudiar que do que vas a vivir, ou os que te animan. Eu aí non podo ter queixa. Meus pais de toda a vida, tanto para min e para o meu irmão, foron os fans número 1 e sempre nos dixeron que ante todo están os estudos, pero que tendo vos estudos e facendo carreira ou que quixéramos estudar, que si podíase compaxinar as dúas cousas, que adiante. En ese aspecto eu non podo decir nada porque sempre nos apoiaron. A verdade é que é maravilloso, porque eu coñezo outros casos de xente que, por exemplo, se dedica a natación, pero chegou un momento, chegado o bacharelato, que o de faltar para as competicións os pais non lles parecían ben, e claro, con 17 anos non escolles ti. Sí, escollen os teus pais moitas veces. Pero bueno, eu aí non me podo queixar. Pois entón tamén parabéns para eles porque teñen aquí un trofeo máis grande que poderían ter. Moitas gracias. Eu de verdade que asombreime coa túa traxectoria. Bueno, antes quería facerche unha pregunta relacionada co tema que
que tivemos tamén hoxe na bancada, que falamos da folga do fútbol femenino. Que tal está nos teus deportes a igualdade entre homes e mulleres? A min pareceme xa unha aposta pola que hai que apoiar. E se non o facemos nós, non o vai facer naide. Pero tendes, por exemplo, nos premios, hai, por exemplo, no piragüismo, adoitan queixarse as mulleres de que o primeiro premio na categoría femenina non é nin a metade do terceiro premio na masculina. Eso pasa en pentatlón, tiro... Non, aí eu non me podo queixar, sobre todo no tiro, porque os equiparan. E eu ata ese punto non me podo queixar. De momento, nos deportes que eu faigo, non teño queixa. Está equiparado e incluso, por exemplo, no tiro antes competíamos, por exemplo, facíamos 40 tiros e os homes 60 e ahora as chicas tamén facemos 60 tiros como Mima, os homes. 60 tiros, se non che que deixar a espalda... E o brazo reventado. Que maravilla. Bueno, pois agora, como xa che dixen antes, nós somos moi serios, entonces gustan nosas entrevistas con xogos. Que tal andas de música tradicional? Ben? Bueno, máis ou menos. Como a min e como a Alicia, entonces que hai algunhas que conocemos moi ben e hai outras que non. Entonces escollemos 3 cancións que non as dúas coñecemos ben, e imos che poñer un anaco e ti tes que averiguar como sigue. Como sigue? Vale. A ver, isto para botarte unhas risas e que para Tampouco, diante. Tivemos para ganar xa tes o deporte. Xusto, quixemos buscar algo que non se che dera tan ben. Vale. Que pasa que ahora que cando nos dis que tocas a guitarra tes un disco, non? No. A tanto non chego. Bueno, a ver, están por aí listos os nosos técnicos de sonido? Imos coa primeira. Arrastráchelo con las fallas. Dios mío. Esto non me acordo como seguía. A ver, vouche seguir un cacho, arrastráchelo polas pallas e fixéchela a cama no chan, Nada. Que este é de Ana Quiro, que estábamos discutindo antes que era de Pili Pampín, porque Pili Pampín canta todas as de Ana Quiro, e despois xa non sei de que De quen cada é. unha. Pero as Dana Quiro son Dana Quiro, eu eso sí que o sei ben. Alicia, contes, como sigue? Cantamos as dúas a vez? Sí, poñemos tamén... Bueno, cantamos as dúas a vez, que A ver, temos ponnos isto o máis principio, que... Carlos, que nós seguimos. Arrastráchelo con las fallas. Fixéchela a cama no chan, molláchela berberechiña, que a tiña sequiña do bran. Cancións tamén moi serias. Non, Imos pero está coa siguiente, Carlos. O paraugas do Xosé. Chumpa. Vou quedar fatal nesto, Te preocupes porque a siguiente vai che gustar. Sí, temos unha que é para que adivines. Se non adivinas esa xa... Entonces xa me retiro. A ver, pon outra vez. Esta, te acordaste como acababa? Sí, facémoslo xuntas, Sí, sí, sí. O paraugas do Xosé. É un paraugas moi maliño. Se te caen 4 gotas, xa te pos moi molladiño. Mira, pasar estalo pasando ben, non? Bomba, eso non teño queixa. Seu importante sempre. Veña, agora vamos ca última, que esta Que aparte- esperamos... Espero adiviñar, Ainda porque que, senón... ainda que é antigua, porque vais recordar a infancia, foi un tema que estivo moi recente últimamente en Twitter, sobre todo. Porque unha rapaza descubriu que a versión en galego era completamente distinta á versión en castelán. Dalle, Carlos. Doraemon ten un peto máxico. Pero en galego como era? Bueno. Esto xa É para esta, volver. esta. Non vías o Xamarín Club? Sí. Doraemon o do peto Ten máxico. un peto máxico. Tararararararara. Ai, Dios mío. É o gato do Espazo espazo que que chegou chegou aquí. Que non sei se sabías, pero fai pouco unha rapaza, que creo que era de Castilla-La Mancha ou por aí, descubriu que a versión en galego molaba máis que a versión en castelán e preguntouse por qué. E entonces, os da Televisión de Galicia, que parece que non teñen Twitter, pero sí, fixeron un frío explicativo. Pois buscarémolo para estar ao tanto. A verdade que é un tema super interesante, porque con Sinchan pasa igual. Así que, Eu era máis de rematamos Sinchan, isto. ves? Encantounos ternos aquí, así que moitísimas gracias, de verdad que eu e Alicia hoxe non imos dormir lendo o teu currículum porque estamos flipando. Gracias a vos. E esperamos que sigas gañando moitos premios. Moitísimas gracias.